Burgos 2, Langreo 1, Avilés 1, Murcia 2, Sporting B 1, Atlético Astorga 0, Oviedo 1, Zamora 2, Somozas 2, e Tropezón 0, Compostela 0. Vaya partidazo que se disputó una malata na tarde do sábado e que pudemos ver en directo aquí na TV Gadúas con ese triunfo do Racing, Luis, importantísimo. Saiu a relucir todo o talento que ten o Racing de Ferrol nas súas ringleiras e sobre todo unha estrela emerxente nos últimos encontros como é Pablo Rey. Además resultou ser un partido con moitísimos goles, intenso ata o final, con un bo espectáculo, non? Por momentos, eso. Sí, eu creo que ademais o Ferrol foi capaz de roubar o balón no medio campo e ese equipo cando corre ten moitísimos xogadores para facer gol. Quizás non foi un bo partido das defensas porque había constantes ataques, pero creo que foi o xusto resultado, non? Marcos Álvarez e Pablo Rey lograban os dous primeiros goles para o equipo racinguista, minutos 13 e 17, o que pasa que despois o Valladolid B, como ti decías, José Luis, con algún erro defensivo neste caso, conseguía o empate en 2 minutos cos goles de Javi Navas e de Jorge Hernández. Sí, fixe un plantexamento distinto que moitas veces os equipos o fan, o Ferrol ca defensa máis adiantada, sabendo que podía robar por o xogo combinativo do Valladolid, o conseguiu, pero eso ten uns riscos e bueno, pagou ese empate rápido, sobre todo co primeiro gol, non? O que pasa é que o Racing ten un xogador que é Pablo Rey, que agora mesmo está ademais nun estado de forma espectacular. Sí. Nun hat-trick neste partido, logrou os dous seguintes para o 4-2. No, ademais estivo ben, é curioso porque aquí vamos a decir que chegou para salvar o Racing porque os estaba pasando moi mal despois de que o Valladolid lle levantara o resultado e estaba máis cerca nese momento de partido 3-2 que o 2-3, perdón, que o 3-2. Despois, con esa vantaxe no marcador, José Lu tivo esa boa opción e despois esta xogada co cuarto tanto para o Racing. Sí, este xogador, a verdad que fai cousas que son moi boas de bo xogador, non? Porque ás veces cando o remate do segundo gol, que é moi difícil de rematar, pois ele, cando peor están as cousas, máis tranquilo se mostra e dentro da área, pois estamos a falar dun bo xogador. Asistimos a unha recta final surrealista. Para mí aquí non hai penalti, que o árbitro indica e que transforma Jorge Hernández, minuto 89. Despois chega este penalti a prol do Racing que non sinala, xa en tempo de aumento, pero é que esta decisión puido traer consecuencias, porque a xogada continúa, xa decimos, último suspiro do partido, o árbitro decide non indicar o penalti e deixar seguir, e mira, a piques de empatar o Valladolid, bueno, sería a bomba, Mira a xogada, que un penalti de libre. Dous, porque o defensa e o porteiro. Indica un penalti que non é en contra do Racing, logo se traga ese, deixa seguir, en fin. Bueno, triunfo do equipo racinguista. Estoy teniendo fortuna, los remates que hago pues tengo la fortuna de que entran y la verdad es que eso también te aporta confianza y hace que vayas a más en los partidos. Esa era la coña un poco que tenía en el vestuario, pero sí, me acaba de decir José, el encargado de material, que el martes me lo da porque quiere que me lo firmen todos los compañeros y bueno, la verdad es que un recuerdo muy bonito. Ten que agardar ao martes Pablo Rey para levar o balón, non como Messi, que xa o levaba, con rapidez. Aquí van as cousas un pouco máis despacio. Pero bueno, Pablo Rey terá ese balón asinado por todos despois deste fantástico partido que disputou e con ese hat-trick conseguido para o triunfo do equipo racinguista, meritorio neste caso, como meritorio foi a vitoria do Coruxo, nada máis e nada menos que na Rioxa ante a Unión Deportiva Logroñés, un equipo que está situado entre os 4 primeiros e o conxunto de Rafa Sáez foi quen de conseguir a victoria, bastoulle cun gol de Mateo. Vaya temporada do Coruxo, Moi ben, a verdad que está levando unha liña que creo que se pode dar unha alegría ao final de temporada, vai a estar aí pelexando por poder roubar, digo roubar porque parece que hai 4 equipos, 4 ou 5 moi claros para esas posicións, pero bueno, o Coruxo vai a seguir facendo o seu traballo e quen non di que ao final o mellor pois, ten ese premio. Neste caso gañou con ese gol de Mateo no minuto 2, despois os locais pediron ese penalti por mans, que non indicou o árbitro, e o que sí conseguiu o Coruxo foi aguantar con algunha fortuna en algunha opción, pero con ese 0-1 que lle serviu para os 3 puntos. Sí, é que Celta B e Coruxo fixeronse un gran favor a sí mesmos e o resto de equipos galegos, porque comprime moito máis a
a clasificación e agora mesmo tanto Coruxo como Racing pois están a tiro de pedra dos 4 primeiros postos. Puido sentenciar aquí o partido nesa recta final o equipo galego, que, sen embargo, acabaría pois con algún sufrimento, máis oportunidades, lóxicamente, dun Logroñés que está, xa decimos, entre os postos máis altos da clasificación, logo veremos esa táboa. Está segundo, creo que ahora mismo. Sí, agora non, porque despois desta derrota... Pero Era segundo, únicamente levaba unha derrota. De feito, o Coruxo provocou a primeira derrota na casa. Pois aí acababa o partido con este gran triunfo do Coruxo nas Gaunas. Ganar en circunstancias como las de hoy, con 10 jugadores durante más de 45 minutos, descuento incluido, y sobre todo, ¿no?, lo que era más importante, con un rival súper cualificado, un rival que está en los puestos nobles de la tabla, que acredita su condición de favorito a estar todo el año entre los 4 primeros. Yo creo que eso es motivo suficiente para estar contento. Triunfo do Coruxo a domicilio, empate do Compostela no campo do Tropezón, neste caso, sen goles. Bueno, sumando tamén un puntiño, non?, despois desta xornada. Sí, e o Cecais era un campo onde debería ter conseguido os 3 pola entidade do rival e por ver tamén cales son verdadeiramente as opcións do Compostela, que non acaba de despegar, está aí en zona de ninguén. Nos dá imaxes distintas, non? Segundo pasan as xornadas, ás veces parece que é un equipazo, outras veces queda aí un pouco atascado, non sei. Lle está faltando a continuidade nos resultados, non? Para engancharse aí arriba. Ademais, os da arriba pois manteñen un ritmo bastante alto de puntuación, é difícil que se deixen puntos, entón, claro, cando ti non eres capaz de seguir ese ritmo, pois, bueno, sí que estás facendo unha temporada correcta, pero non tes esa punta de contundencia para poder agarrarte cos de arriba. Despois deste partido, no que estamos a ver as oportunidades que se producían durante o mesmo, o Compostela pois ocupa posto medio na táboa, 10ª posición, con 19 puntos, bueno, e agardando que poida arrancar para estar máis arriba na táboa. Veníamos a por 3 y la intención, pues yo creo que desde el primer momento, así ir a dominar el partido, ir a poner el tropezón, intentar crear situaciones, ¿no?, de gol, pero no, tampoco ha sido fácil, ¿no? Vindeiro domingo, ás 4:30, desde o Bao, ese partido entre o Coruxo e a Sociedade Deportiva Compostela, derbi galego da xornada na segunda división B. O Somozas estivo moi preto do triunfo ante o Zamora a domicilio. Foi sempre por diante no marcador, e, sen embargo, acabou conseguindo só un punto. Adiantouse por 2 veces, primeiro con ese gol de Luis Ángel, despois Arcaiz empataría para o Zamora, Eber volvería a adiantar ao Somozas, e finalmente outro gol de Arcaiz significaría un empate no minuto 83, así que eses minutos son os que lle faltaron aos Somozas ou que sobraron neste caso para conseguir os 3 puntos. Un Somozas que, segundo estamos vendo nas últimas xornadas, está a ser competitivo, non sei que opinades, e que ten posibilidades de sair dai abaixo. Sí, a verdad que o bo que ten é que todos os partidos que vemos non é inferior ao rival, eso ten un mérito moi grande porque se fala dun traballo, dun bo plantexamento, bueno, cando sea capaz de conseguir que eso se traduzca en vitorias, pois lle vai a dar un aí para estar máis tranquilo co resultado. Este é un golazo, e comentarei o de Eber, sensacional. Vai ser complicado escoller un deles, o de Eber, o de Pablo. Este é complicadísimo, Sí, sí. o porteiro aí, a 1 metro prácticamente, vaya sexto técnico. Ademais, o Somozas está tendo moi mala sorte este ano cas lesións, están caendo xogadores importantes, Baleato, ahora Edi. Bueno, é complicado manter esa constancia, non? E creo que bueno, a pesar das dificultades, pois está competindo ben a categoría. Pois aí estaba, ese empate do Somozas en Zamora. E a clasificación encabezada polo Oviedo e polo Murcia, dous equipos históricos que vai ser complicado descabalgar de aí. 31 puntos teñen. A Unión Deportiva Logroñés está agora con 28, logo do acontecido nesta xornada, e o Guijuelo con 27. Aí se abre esa posibilidade
Bueno, haberá opinións para todos os gustos. Podería ser o Coruso, se mantén o nivel, ten 25 puntos. Podería ser o Racing de Ferrol, que co cadro de xogadores que ten, a verdade é que todo indica que pode estar aí máis arriba. Bueno, con eses 22 puntos está tamén o Langreo, Valladolid de Cultural